Ben, boa tarde a todas e todos e desculpas por este pequeno atraso na inauguración. É para min un prazer, no nome do Consello da Cultura Galega, pois darlles a todas e a todos a benvida a esta súa casa, máis aínda nun evento como o de hoxe, no que lembramos a un dos grandes persoeiros, dos grandes mecenas, dos grandes creadores da Galicia, case diría do século XX, porque a súa vida abrangueu prácticamente os tres cuartos do século XX, como foi Isaac Díaz Pardo. Para mí, personalmente, ademais, é unha honra moi especial lembrar a Isaac Díaz Pardo como creador, pero tamén, neste caso, como editor. É obrigado porque, como quizáis se lembre Quicharo Portela, o meu primeiro libro foi precisamente con Edicións do Castro, alá nun non xa no 1992, o galeguismo en América. Quizá non se lembra, pero eu sí, lembro de recibir, daquele eu estaba en Florencia, recibir as probas como se facían aqueles ferros que se facían en ton, en fin, hoxe é todo moito máis fácil, ter que corrixir todo a man, con instruccións sobre os símbolos que había que utilizar para indicar que se tiña que borrar unha palabra ou sustituir, etc. Bueno, o caso é que chega a ser, obviamente, como toda primeira criatura, como todo primeiro fillo ou filla, chega a ser un libro o que lle teño un especial agarimo e unha editorial pola que sempre sentín un moi especial agarimo. Sobre Isaac Díaz Pardo xa se teñen dito moitas cousas, todos lembramos a súa polifacética dimensión, era un creador total, sobre todo no eido das artes plásticas, sobre todo no eido das artes figurativas, pero, ademais diso, foi un empresario, foi un mecenas, un promotor cultural, alguén que partiu de circunstancias persoais moi difíceis e que soubo crear realmente un dos alicerces fundamentais da cultura galega, que foi o Laboratorio de Formas, que foi Edicións do Castro, que foi o Complexo do Castro, as cerámicas, pero tamén, sobre todo, que salientou polo seu compromiso co que hoxe chamaríamos memoria histórica ou memoria democrática. Cando el comezou nisto, non o chamaba así, chamaba Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia, aquela serie na que se publicaron dúcias e dúcias de traballos, de testemunhos fundamentais para entendermos a historia contemporánea, sobre todo a historia do século XX, pero non só do século XX, non sei, algo que caracterizou a don Isaac na súa vida, todos o lembramos, era a súa enorme xenerosidade, a súa capacidade de entender que el tiña unha misión que cumprir cara a Galicia, que tiña un legado histórico que preservar e transmitir. Penso que hoxe estas xornadas precisamente van nos dar cumprida conta diso. Sen máis, reiterando a benvida e o grande prazer que para o Consello da Cultura Galega sempre, primeiro, colaborar con outros axentes activos do tecido cultural do país e, segundo, lembrar a persoaxes que tamén estiveron ligados a esta casa, como foi o caso de Isaac Díaz Pardo, sen máis, lembro, por exemplo, a coedición con Edicións do Castro das actas do exilio galego, do Congreso do Exilio Galego, xa hai uns anos, no 2006, foi a edición principal, unha capa preciosa, e, sen máis, te doi a palabra o presidente da Asociación de Editoras en Lingua Galega, Miguel Tobal. Grazas. Bueno, bo día, moitas grazas por acompañarnos a AGE nesta xornada, que está organizada, como sabedes, pola Asociación Galega de Editoras, coa colaboración da Deputación da Coruña e do Consello da Cultura Galega. Sumámonos con esta xornada a celebración do Día das Artes Galegas e celebramos a Isaac Díaz Pardo, que foi presidente de honra da nosa asociación e, como todos sabedes, unha figura clave da cultura galega. Isaac reunía moitas características, todas positivas, entre elas talento, laboriosidade, compromiso ético e compromiso co país. Esa é unha das razóns pola que nós celebramos a súa figura. Como sabedes, el creou Edicións do Castro en 1963, tivo unha importantísima labor como editor, entre outras moitas cousas. Esta é unha das razóns pola que hoxe celebramos esta xornada. Van a acompañarnos esta mañá Charo Portela, coa ponencia Isaac Díaz Pardo, editor. Charo é escritora, filóloga, foi subdirectora de Edicións do Castro e coordinadora das actividades culturales do IGI naquel tempo.
E a segunda intervención será de Pepe Barro, Deseño e identidade do libro galego. Pepe probablemente o deseñador galego máis importante dos últimos anos, un digno herdeiro de Isaac e do seu labor. Pensamos que esta xornada vai ser do agrado de todos vós e queremos que gocedes esta mañá con nós e con eles. Moitas grazas a todos e Charo vai iniciar a súa intervención. Grazas. Gracias. Ola, moi bo día a todos e a todas. Quero agradecer fondamente á Asociación Galega de Editoras o convite a participar nesta, eu penso que merecida homenaxe a Isaac Díaz Pardo, un editor singular que ao longo de 45 anos, do 63 ao 2008, mantivo con vida traballando a un ritmo considerable unha editora pouco convencional. Gracias. Achegarse aos 1.450 títulos de Edicións do Castro significa achegarse a un dos fondos editoriais máis emblemáticos do país. Os dunha editorial sen ánimo de lucro que durante anos publicou arte, ensaio, investigación científica, divulgación, narrativa, teatro, poesía e, fundamentalmente, todo o traballo que servise para restaurar a memoria histórica de Galicia, sen distinción de xéneros, autores ou formatos. A relación de Isaac co mundo editorial viña de atrás, xa que de neno, como todos sabedes, medrou ollando traballar a seu pai, a Camilo Díaz Baliño, con Ángel Casal na emblemática imprenta editorial Nos, aquí en Santiago. Como dixo hai anos Luís Mariño, medrou xogando cos tipos de imprenta no baixo da súa casa da Rúa das Hortas. Así que, case dende o berce, estivo imbuído de amor e paixón polos libros. Anos máis tarde, na súa etapa americana, será un dos colaboradores do seu grande amigo Luis Seoane, primeiro na revista Galicia Migrante ou na editorial Citania, onde publicou o seu primeiro libro, as dúas pezas teatrais Midas e o ángulo de pedra. Nos primeiros anos 60 vai coñecer en París a José Martínez, o mítico editor de Ruedo Ibérico, e con el establecerá unha fecunda relación que incluirá varias publicacións, colaboración intelectual e económica e mesmo a impresión e distribución de 4 títulos. De 1966 é o chamado Título de Ouro da Literatura Galega Clandestina, o Galicia Hoy, un volume colectivo organizado por Díaz Pardo e Luis Seoane, editado por Ruedo Ibérico, pero impreso en Bos Aires. É un volume sobre o que ten falado escrito abondo o profesor Alonso Montero. Pero fagamos un pouco de historia, vamos con Edicións. Como xa sabedes, iniciouse en 1963 da man de Luis Seoane e Díaz Pardo. Luis Seoane, nese momento, xa tiña unha fonda experiencia na creación de diferentes selos editoriais no exilio argentino. E a creación deste novo proxecto respondía á intención de divulgar e estudar a memoria histórica de Galicia, que era un dos obxectivos principais do programa de actuacións do Laboratorio de Formas, a quen se deben, xunto con outras empresas, as Edicións do Castro. Pois a editorial era só unha apola dun proxecto moito máis amplio. Dixo Isaac, decía Isaac daquela que o Laboratorio de Formas se decatara de que máis que crear cousas novas, a primeira e principal tarefa que se impuña en Galicia era de restaurar a memoria histórica, pois por unha serie de circunstancias que a ninguén se lle escapan, producírase un fondo corte de 2 xeracións e Galicia sufría e aínda sofre, dicía, unha desmemoriación que valeira de contido trascendente todo o que se fai. Este era o mandato que Isaac trouxo da América e co que foi marcando todas as empresas que creou. Edicións do Castro comezou con 2 álbums de gravados de Luis Seoane, El Toro Júbilo e O Meco, 2 libros de fondo significado.
Nos primeiros anos da nova editora, a arte está moi presente, con títulos, sobre todo, da colección de arte, arquitectura e debuxos, con títulos de Seoane, algún máis, como Homenaje á Torre de Hércules, Retratos de Esguello ou O Conde Asesino de Sobrado, e tamén de Díaz Pardo, co mítico 20 desnudos de Cecilia la Acróbata. Logo empezaron a aparecer as primeiras publicacións sobre cerámica, como Cerámica de Sargadelos, de Bello Piñeiro, ou Viaja a Sargadelos, de Gómez de la Senra. Tamén a lembranza de artistas daquelas xa desaparecidos, como el ceramista Ranz, el escultor Emiliano Barral, o pintor Arturo Souto. É ben certo que a editorial tamén tiña como meta atender as necesidades da empresa, publicar textos sobre cerámica e dar servicio, sobre todo, a todo o proxecto integrado no Laboratorio de Formas de Galicia. Non tardará en aparecer unha colección de ensaio que se inaugura coa vontade de estilo na fala popular de Rafael Dieste, unha de historia que abre con Ribadeo Antigo, de Francisco Lanza, unha de poesía que abre cunha edición do Divino Sainete de Curros, outra de narrativa e unha última de teatro que abriu coas farsas para títeres de Blanco Amor. Tamén no eido de literatura para nenos creouse unha colección que acolleu obras de tanto éxito como as Memorias dun neno labrego de Neira Vilas. A partir de 1970, que é o ano de inauguración da planta de Sargadelos e do Museo Carlos Maside, xa están en marcha diversas coleccións que acrecentan notablemente o número de publicacións da editorial. Dun lado, unha colección moi importante e singular que é os cadernos do Laboratorio de Sargadelos, e tamén os cadernos do Laboratorio de Formas de Galicia, que sería o órgano de difusión do laboratorio e que chegará aos 12 números. Os cadernos do Seminario de Sargadelos é unha colección única no noso ámbito, pois difundiu investigacións, realizacións e inquedanzas deste seminario e chegou aos 96 títulos. Aquí temos outro título. Nos anos 80, cando se refunda o Seminario de Estudios Galegos, a editora crea unha importantísima colección de publicacións científicas que se artellan arredor das diferentes áreas do seminario: Xeoloxía e Minería, Ciencias Biolóxicas, Ciencias Mariñas, Ciencias Agrarias, Ciencias Xurídicas e Económicas, Historia das Ciencias e das Técnicas, Pensamento ou a última que foi a Idade Media. Aquí hai un título de Ciencias Xurídicas e un dos libros que se publicou na colección da Idade Media. Esta colección chegou aos 180 títulos en total. Aquí temos outra publicación, esta sería a serie Nova Terra do Laboratorio Xeolóxico de Laxe. E tamén a colección máis coñecida da editorial, apareceu nos anos 80, concibida por Díaz Pardo, iníciase a máis emblemática de todas as que conforman esta editorial, os documentos para a historia contemporánea de Galicia. Xa no número 1, que era La sociedad incompleta, el drama de la capitalidad en Galicia, de Baldomero Cores, Isaac, nas lapelas, aparece toda unha declaración de intencións do que quería facerse con esta colección. Este é un texto de Isaac, que aparece sin asinar nas lapelas, e que di, como tedes aí, baixo este titular, Edicións do Castro inicia unha colección coa intención de contribuir á divulgación de testemunhas que poidan axudar a facer unha aproximación á historia contemporánea de Galiza. As circunstancias que atraparon a nosa terra no ano 36 fan difícil esta tarefa. Edicións do Castro vai tratar de recoller as testemunhas que fican e animar a que se fagan investigacións sobre a historia social, económica e política dos momentos máis críticos do século, recabando toda a testemunha posible. En aquel momento escribiu: sabemos que o material non vai ser moito, mas serán unhas cantas testemunhas o único posible que podemos deixar para servir ao futuro, reconstruindo no que se poida a idea do noso pasado inmediato. Eu penso que este texto, que, como vos digo, aparece sen asinar en todas as lapelas dos primeiros libros da colección de documentos, é un documento dun gran valor, porque explica exactamente a filosofía que guiaba a editora. No ano 93, coincidindo con o 30 aniversario da creación de Edicións do Castro, preparouse unha gran exposición conmemorativa dos 100 primeiros títulos editados desta colección
ata ese momento. Foi unha exposición que se inaugurou en Vigo, está unha foto da inauguración, e percorreu ese ano diferentes cidades de Galicia para celebrar o éxito e a continuidade desta colección que o profesor Alonso Montero definiu como a meniña dos ollos de Díaz Pardo e Manuel Rivas como a mellor arca para a memoria antifascista. E nesta época, cando modifica Isaac as Lapelas, escribe o seguinte: ao pouco tempo de iniciar esta colección, viuse que a nosa historia non fica illada dos aconteceres do resto do mundo, e ás veces foi xente non galega, lonxe de nós a que condicionou a nosa sorte. E así rematamos por chamar só documentos, vindo a coincidir como en xeral por verbidade se lle chama. Certamente, os máis de 200 títulos desta colección, aquí collín algúns, os que tiña pola casa, estos constitúen a colección galega máis importante de memorias, testemunhas, biografías e estudos sobre a Segunda República, a Guerra Civil, a represión, o franquismo, o exilio e a emigración. Hai estudios que van dende Castelao a Casares Quiroga, dende Arxe Casal e Camilo Díaz Baliño a Santiago Álvarez, a Emilio González López ou a Lois Tobío. É imposible resumir nunhas liñas o inmenso traballo feito ao longo de case 30 anos nesta colección, na que dende a pluralidade Isaac Díaz Pardo apostou por publicar todo o posible sobre a historia da nosa terra, sobre todo a da Galicia vencida no 36. Pero en Edicións do Castro tamén se publicaron revistas científicas, como, por exemplo, Galaecia, do Departamento de Historia 1 da USC, que chegou aos 26 números ata o ano 2007, Larouco, ou Minius, tamén revista do Departamento de Historia e Arte de Ourense, a revista de Poesía Crítica Nordés, que publicou 21 números, a inesquecible Luces de Galicia, que publicou 30 números do ano 85-2000 e tamén 5 publicacións, e nos últimos anos a revista Unión Libre, que chegou aos 13 números. Quería lembrar tamén a importancia do rescate en edición facsimilar de obras da importancia do xornal Galicia de Vigo ou das revistas Galicia Migrante, Correo Literario, así como de diversos títulos fundamentais para a nosa historia, que representan outro xeito de recuperar a memoria histórica por parte desta editorial. Así, Terra de Melide, Ensayo dunha historia de los peces, Compendio da Albeitería, Lonxe, Pelerinaxes, 4 poemas galegos ou o Galicia Hoi antes citado. E así, ata os 48 títulos repartidos en diversas coleccións, pero sobre todo nun discreto apartado do catálogo que se chama Publicacións Varias. Para levar a cabo este labor que foi medrando co paso dos anos, incorporouse unha empresa de artes gráficas do Castro Moret, que se radicou tamén no Castro, en Sada, sumando así ao grupo a imprenta Moret da Coruña, que xa viña imprimindo os libros para esta editora. No ano 2000 aparece unha nova colección, un proxecto co que Díaz Pardo se ilusionou casi máis que con calquera outro dos que eu lle vin, e foi a Biblioteca del Exilio. Esta nova colección simbolizaba o espírito que animaba as empresas loitar contra o silencio e o esquecemento dos exiliados republicanos de 1939, para recuperar un patrimonio intelectual que completara a historia da literatura e da cultura do século XX. Ou, noutras palabras, para rescatar a obra daqueles homes e mulleres que foran recluídos na marxe da historia cando non expulsados dela. A Biblioteca del Exilio pretendía publicar 100 obras escritas por autores do exilio republicano, sendo responsable de cada volume un investigador cualificado que preparaba a edición e tamén un estudio introductorio. Este proxecto naceu o 18 de decembro do 99 en Collioure, en Francia, na clausura do Congreso Plural 60 anos despois, o último dunha serie de congresos coordinados polo grupo HEXEL, o Grupo de Estudios do Exilio Literario da Universidade Autónoma de Barcelona, dirixido polo profesor Manuel Aznar Soler. Foron unha serie de congresos que se celebraron ese ano en 12 comunidades, o primeiro aquí en Santiago, baixo o patrocinio de Díaz Pardo.
dedicados, como vos decía, a historia, a literatura e a cultura do exilio. Coñecendo os antecedentes de Edicións do Castro, non foi raro que, ao encontrarse Manuel Aznar Soler, o editor Abelardo Linares de Sevilla, José Esteban e Isa Díaz Pardo, xurdiu a idea inmediata de crear unha nova aventura restauradora da memoria. Os títulos se publicaban conxuntamente. Aquí hai 2 de cada editorial, entre Edicións do Castro e Editorial Renacimiento de Sevilla. E era a primeira vez que Edicións do Castro pretendía, dun xeito continuado, unha colaboración con outra editorial de ámbito nacional. Tras a reunión fundacional que se celebrou en febreiro de 2000 en Madrid, nese ano se apareceron o número 1 da colección, artículos e ensaios de Juan Rejano, seguido de Fábula e vida de Juan Chabás e a poesía completa de Lorenzo Varela. Unha simple ollada á nómina de autores que aparecen publicados pode dar fe da importancia desta colección. Eugenio Fernández Granel, María Teresa León, Esteban Salazar Chapela, Carmen de Zulueta, José Herrera Petere, Luisa Carnés, José Ricardo Morales, Max Sau, José Ferrater Mora, Adolfo Sánchez Vázquez, Arturo Serrano Plaja ou Lino Novás, entre tantos outros. A colección presta especial atención a todos os xéneros literarios e inclúe obras nunca reeditadas dende a súa primeira edición no exilio ou incluso textos inéditos como Cuentos de Madrid, escrito no exilio soviético por César Arconada. Este proxecto pretendía tamén dar a coñecer autores dos que pouco sabíamos, como Luis Quintanilla, o galego Álvaro Fernández Suárez ou Roberto Ruiz, que está aí a capa do libro, a quen a Biblioteca del Exilio lle publica en 2005 a súa primeira novela en España. En novembro de 2006 presentouse en Santiago, no IGI, a Biblioteca del Exilio, coa presenza de todos os membros do comité editorial. Esta é unha foto da presentación. Dende a editorial, dende Edicións, aproveitamos tamén para acompañar esta presentación cunha exposición bibliográfica sobre a Guerra Civil e o exilio, que incluía todos os títulos que sobre este tema publicara Edicións do Castro, mas tamén moitos dos antecedentes que tivo esta biblioteca, como a colección Memoria Rota de Ántropos, os libros de Hexel, a colección Clavo Ardiendo de Renacimiento, os libros de Ruedo Ibérico e, quizáis, o máis significativo, unha ampla mostra do que publicou durante moitos anos en diferentes lugares do mundo a España peregrina, con presenza destacada de libros e revistas publicados en México e, sobre todo, en Argentina. En 2008, xa con moitas dificultades, Edicións do Castro publicou o derradeiro libro desta colección, Las hogueras del Pertús, de Álvaro de Orriols. Aínda que Edicións do Castro xa non tiña capacidade de produción logo desta data e as reunións do comité editorial tiñan lugar habitualmente en Madrid, a Biblioteca del Exilio celebrou 2 das súas reunións nos anos 2010 e 2011 no estudio de Díaz Pardo no Castro. A de 2011 foi un acto de homenaxe e despedida de Isaac. Hoxe, a día de hoxe, a Biblioteca del Exilio publica varios títulos anuais grazas ao tesón do editor Abelardo Linares, que continúa en solitario coa tarefa de publicar o número de libros proxectados. Xa no ano 2007, e continuando coa liña editorial, iniciouse a publicación da Biblioteca do 36 baixo a dirección de Xesús Alonso Montero, coa obra Versos de preso e outras rimas, de Evaristo de Sela, unha obra e un autor que simbolizaban a pretensión desta nova serie, que era dar a coñecer obras literarias éditas ou inéditas dos escritores e escritoras que neses 40 anos foran obxecto de algún tipo de represión. A colección continuou con este libro, coa Volta da Perdida, de Urbano Moledo, que saiu do prelo tamén en 2007. Male os atrancos que a editorial estaba a ter nese momento, seguía coa teima de recuperar a memoria histórica. Desgraciadamente, esta nova colección viuse troncada nos seus inicios e xa non sacou máis títulos. O certo é que a historia da Guerra Civil, da represión e do exilio foi o fío conductor de todas as coleccións de Edicións. Así, os 2 volumes de Unión Libre titulados Memoria Antifascista de Galicia e Vermellas, os cadernos de homenaxe a José Martínez e a Lois Tobío, as biografías de Lorenzo Varela ou Arturo Cuadrado, os epistolarios de Rafael Dieste e Carmen Muñoz,
as publicacións de actas de congresos, como citou antes Xosé Manuel Núñez Seixas, que se celebraron aquí, neste Consello, ou as edicións facsimilares de revistas do noso exilio. Foron ben certeiras as palabras de Fran Alonso cando no ano 2006 a vosa asociación nomeou a Isaac presidente de honra da Asociación Galega de Editoras. Naquel momento dixo que sen Isaac, sen Edicións do Castro, a nosa memoria estaría profundamente eivada, mortalmente ferida. Agora, co paso do tempo, podemos visualizar mellor o inxente labor levado a cabo por Edicións do Castro. Son, a min sáeme exactamente, 1.448 títulos publicados entre 1963 e 2008, repartidos nas diferentes coleccións, tal e como se mostra nesta táboa que elaborei para visualizar un pouco mellor como iban as publicacións nas diferentes coleccións. Edicións do Castro tivo a súa sede no edificio de Lixa, no Castro, aínda que a partir dos anos 90, tanto a dirección como a labor editorial pasouse a desenvolver dende Santiago, no Instituto Galego de Información. Eu empecé a traballar ali, no IGI, no verán de 1989, e moi rápido, entre outras tarefas, empecé a centrarme no labor editorial, sobre todo na parte de produción e coordinación. Como ben sabedes, moitas das novidades editoriais ían acompañadas de exposicións sobre o tema, sobre o autor ou sobre a propia publicación, sempre coa teima de difusión e enaltecemento das nosas letras e da nosa cultura. Facíamos ali as exposicións, xa sabedes, con estilo así sobrio, barato, co estilo da casa, non? Facíamos ali todo, as vitrinas, todo, non? Os plotter, todo. Estes días, a verdade é que revisando libros e sobre todo folletos que gardo na casa, atopei algunhas alfallas como o catálogo da primeira mostra do libro galego en Cataluña, que non sei onde atopei, non sei por onde anda, e este daqui. Tamén libros, eu penso que emblemáticos para a historia do libro, como o número 2 dos cadernos do Laboratorio de Formas, que titulado O libro galego a discusión, que do ano 74, o folleto de homenaxe a José Martínez e Ruedo Ibérico, tamén o que vos mostrei antes, a presentación da Biblioteca del Exilio, ou un folleto do que eu, a verdade, que non me acordaba, que atopei, do ano 2008, que se titula Breve exposicións de algúns materiais depositados no Instituto Galego de Información e que aparece feito en colaboración coa Asociación Galega de Editoras. Eu xa non me acordaba deste folleto, ni desta exposición, a verdade, porque estábamos en ese momento no terrible ano 2008, cando, contra a vontade do seu creador e de todos nós, rematou a labor de edicións. O último título publicado, este é o folleto, perdón, que non vos mostrei, este último título publicado da colección de documentos é o número 210, que saiu do prelo no 2009. Esa non puido ser impreso no Castro, pois nese momento Isaac Díaz Pardo fora apartado da dirección das empresas. Neste libro, do que fixo tanto a contracapa Isaac, escribiu que declarábase como un militante da memoria e decide romper co silencio imposto, abro comillas, polos que se quedaron con todo, pecho comillas, sufragando a impresión deste libro nas gráficas Minerva de Santiago, aínda que, evidentemente, baixo o selo de Edicións do Castro. Nun folletiño pequeno dunha exposición que se fixo no ano 2010, escribiu que nese momento se consideraba un ninguén, desposuído de todo, xa que o que estaba a pasar coas empresas supuña o máis importante e definitivo fracaso da súa vida. Eu creo que está por estudar con rigor, polo miúdo, a historia desta editora, como de todas as da nosa terra, xa que son tamén unha parte da nosa historia e da nosa cultura. Este de 2007 é o derradeiro catálogo publicado, que está incompleto, claro, porque seguiron aparecendo títulos, pois eso, todo o ano 2008, algún solto que apareceu como baixo o selo de edicións como
este que vos acabo de decir de documentos, tamén un par de números de Unión Libre que se imprimiron en Lugo, pero levaban tamén o selo editorial, porque así o quería Díaz Pardo, pero claro, xa non se pudo recoller nada. Ao principio na web da empresa aparecía unha especie de PDF de catálogo que agora non sei cando, pero desapareceu da web, pero xa non era ni sequera do 2007, é do 2005, co cal está incompleto, claro. Como en Isaac Díaz Pardo está todo relacionado e non se poden entender os seus empreendementos illados os uns dos outros, quería rematar cunhas palabras súas que escribiu como premio do seu ensaio, supoño que algúns coñecedes, é un libro do ano 60, Discusión sobre a organización de industrias manufactureras, que imprimiu, non ten selo editorial ni nada, imprimiu el en Moret, na Coruña, e que di así: estes escritos están destinados aos meus compañeiros das fábricas do Castro e Madalena e non teñen máis pretensión que promover entre todos nós inquedanzas que nos leven cara á formación dunha verdadeira conciencia industrial, atenta ao que sucede no mundo e da que se derivarán, nalgún intre, beneficios comuns. O practicismo que perseguen estas discusións tería un grave perigo se non estivese ao servizo dunha orde superior de ideas. Sen intención algunha de dogmatizar, e o fío dun modesto prato nun restaurante da rúa Tacuarí de Bos Aires, onde con frecuencia comemos os emigrantes, dicíame o meu amigo doutor Antonio Baltar que o mal principal que padecen os homes prácticos é que xeralmente non creen na poesía ni na moral, é dicir, na ética e na estética, que son precisamente as únicas cousas que teñen carácter de permanencia, razón polo que as súas obras presentan ese espectro de ruína inmediata que sobrevén inexorablemente cando deixan de existir as especulacións que os sosteñen. Eu remato aquí a charla, pero atopei, estes días, entre as cousas que fun buscando para preparar, atopei un documental que preparachedes vos, a Asociación Galega de Editores, no ano 2006, cando se nomeou editor de honra. Gustaríame, se hai tempo, que non sei se hai tempo, se hai tempo, pois rematar con este documental. Dilla Bufarda, por certo. Aquí debía de estar Díaz Pardo. Debía estar, sí. Deixar a cadeira vacía Díaz Pardo. Paramos sobre os mortos nesta terra e o noso pan ten un sabor de osos familiares irmáns. O monte berra baixo do arado e chama polos nosos desde a morte con voz descoñecida. Penso que Isaac fosilizou, por así decirlo, a súa personalidade alrededor da xeración Nós, e nese contacto con Castelao, con Ángel Casal, pois asumiu e interiorizou unha personalidade que aos seus 15, 16 anos, cando logo lle pasei ao pai, pois deixano totalmente convertido en aceiro.
recuperar a memoria do que había pasado ou que nos habían silenciado. Mentras aquí non se publicaba ningún solo libro, Luis Seoane había publicado 300 libros na Argentina. Eu creo que o caso de Isaac pois foi como editor, e non solamente como editor, tamén que nos uniu coa cultura galega do exilio. A Galicia de Isaac é unha Galicia moi comprometida co pasado, en canto que o pasado ilumina o futuro. Foi quen de facer unha industria cultural como a que fixo, de fusionar a industria cultural nun país que non tivera a revolución industrial como o noso, coa cultura, non? Un home de continente, de contido. O exemplo de Isaac é o traballo. Isaac foi sempre un home para sumar, nunca para restar nin dividir. Ese apoio incondicional, esa axuda moral que sempre encontrabas detrás dele. E desenvolvía a cultura do abrazo, a cultura esa da acollida. O que a xente quizás non sabe é que a gran vocación de Díaz Pardo non foi a de pintor, nin a de editor. Foi a de conspirador. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquecio desterro e o medo a loitar. Díaz Pardo, que vendeu 3 ou 4 edicións do Divino Sainete, editou un 95% de libros que non vendeu, que perdeu moito diñeiro. Réplica todo isto está as memorias do Nero Labrego. É dicir, ele editou o gran bestseller, ou long seller, como queramos chamar, con máis de 200.000 exemplares do libro de Neira Vilas. E temos que recoñecer que había textos que só Isaac Díaz Pardo tiña a valentía de editar. Grandes escritores, pero que non son tan grandes, ou que non teñen a sona, ou que non teñen a relevancia, ou que non teñen a eficacia, pois as editoras comerciais non están moi interesadas neles. Hai que publicalos. E Díaz Pardo dixo, aquí estou eu. Este é un libro do ano 66 que ideou, concebiu, coordinou e alentou en todo momento Díaz Pardo aquí na Galicia do exilio interior. E alá tivo a axuda do home de sempre e do home fundamental para entendelo a él, que é Luis Seoane. E despois ten unha aportación moi importante en Edicións do Castro, que é todo ese fondo da memoria histórica que son os documentos para a historia contemporánea de Galicia, que é unha obra que sin Isaac sería impensable. Isa non pagaba dereitos de autor, pero se os autores tuveran que pagarlle o que invertiu, terían que pagarlle a Isa. E non todos os seus proxectos editoriais pois chegaron a termo. E probablemente hai un moi importante que é a creación do proxecto do Instituto Galego da Información e do periódico Galicia. A ilusión que había despertado a idea dese periódico Claro, porque ese periódico iba a facer máis que todos os partidos políticos xuntos. Só se calma o ruido da raiva que a forza que queima na gorxa o berrar. Queremos curar a fendedura, olvidar a tristura e voltar a comezar.
hai alrededor de 27 anos, eu tuve unha oportunidade, porque penso que fun o dinamizador para crear a Asociación Galega de Editores. Por aquel entón estaba director xerente de Galaxia, e unha das máis importantes era Edición do Castro, e eu planteo a Isaac, e ele non só non apoiou, senón que a patrocinou no sentido de ofreceros desde entón os seus locais, inicialmente onde está a Galería de Segadores de Santiago e últimamente no IGI. Foi extraordinaria a súa generosidade cando fomos, a verdade, fomos expulsados da noite para a mañá do Concello de Vigo, e realmente tamén da noite para a mañá nos acolleu, cando estábamos realmente en precario. Foi un dos nosos primeiros socios de honra, xunto con don Francisco Fernández del Riego. Eu diría que Isaac, entre todas as súas achegas, demostrou que un emprendedor é posible que teña valores, é posible que poda conxugar a beleza con unha rectitude moral, con un horizonte do que nos faga máis dignos como seres humanos. E nese sentido, eso non é un soño, eso é algo que demostrou Isaac que é posible. Morre casi aos 91 anos e medio, cando Díaz Pardo xa escribiu unha gran parte da historia cultural de Galicia. Galicia, bello pobo, carballo carcomido, de rayos e vestigos, en loita secular do home contra a rata. Galicia, bello pobo, castelo abandonado, sen traves nin brasón. Escoitanse os queixumes dos gonzos ferruxendo. Pois en Galicia loitan e a guerra dura séculos, os homes contra ratas e vencen sempre as ratas. Pois ata aquí o documental e ata aquí a miña charla. Moitas gracias. Grazas pola invitación. Non sei se podes comentar como está hoxe o fondo de Edicións do Castro, onde está e onde está físicamente todos eses exemplares que seguro que hai almacenados en algún sitio. Por outra parte, como doi ver ese auditorio circular que sabedeus tamén como estará desde que pechou, non? Pois está o fondo, o almacén de libros, sacouse non sei cando, a verdad que non sei cando foi, pero sacouse do Castro, do almacén que estaba ao lado da fábrica, e agora está apilado en palés na planta central do IGI. Está todo cheo de humedade, claro. O auditorio non baixei, pero debe estar, non me quero imaginar como está. Eso. Entón, é verdad que hai un montón de libros plastificados, os paquetes, entón supoño que eso se está conservando, pois ali está abandonado, tirado, digamos. Pero como os novos donos da empresa dixeron no seu día, o valor do fondo de todo o fondo editorial, concretamente, porque eu non era do que falaba con eles, bueno, tiña un valor que ahora non lembro, pero era enorme, porque eran miles e miles de exemplares que hai almacenados, sobre todo
dos primeiros anos, porque se editaban, as tiradas eran enormes, despois se foron reducindo un pouco. Entón, hai un montón de libros ali tirados, e, bueno, había un valor de almacén, me preguntaron que valor era, que estaba aí escrito, entón eu leín o valor, e me dixeron que era ese o cero, porque eso se arde non vale nada. Entón, ante esa resposta, claro, pois non hai nada máis que decir. Se ese é o valor que lle dan, pois se é cero, claro, efectivamente, se arde, é cero, claro. Está ali tirado, están tiradas as cousas tal e como marchamos. No 2009 recolleuse o Igui a correr, entón meteronse as cousas a correr en caixas. Hai moitos libros no estudio de Isaac, no Castro. Eso sí que hai moitos libros, pero sobre todo da biblioteca do Igui, do fondo de edicións, non? Entón, eso sí que está ali, pois tal cual estaba almacenado, tal cual pasou. Os libros que eran, digamos, que estaban ali expostos, e toda a colección de libros da Guerra Civil ou de exilios que se utilizaban nas exposicións, eso sí que foron para a casa de Isaac no Castro. Entón, eso sí que o ten a familia, pero o resto do fondo, eu sei que ao principio, cando lle pedían das librerías, algo servían. Agora dudo moito que sirvan nada, porque está ali todo almacenado. Supoño que xa está eso aí mobilizado. Non sei canto tempo leva aí tampouco. E o resto, pois, imaginadevos como está. Pois que chega a humedad, o sea, había setas, pero de verdad, por dentro, non? Está todo estropeado, claro, porque está a non manterse. Se coalugan para para gravar cousas, pero que se poda alugar. Pero nada máis, eu non sei nada máis, porque por ali non volvín. Entón, pois eso está perdido aí. Eu durante anos, agora non, porque xa pasaron moitos anos, dende o 2008, pero durante anos recibín correos e chamadas de xente pedíndome libros, pero evidentemente na casa non teño libros para regalar, pero sobre todo, bueno, non eran meus, evidentemente, e parece ser que chamaban, eu lles daba o teléfono do Castro, e parece ser que chamaban ali, e non debían de servir moito tampouco, porque a xente quiso coller, sobre todo autores, querían recuperar libros deles, para telos, non? Entón, pois non sei, máis non sei, porque tampouco quixen saber moito máis, a verdad. Pasamos a seguir. Moitas gracias. Bo día. A encomenda que a min me fixeron non foi falar de Isaac, inda que algo falarei, senón, pois facer un panorama do deseño do libro galego, da súa identidade. Fixen un percorrido desde as primeiras noticias de... Claro, eu falo de libros a partir da imprenta. O anterior son códices, non son libros. É dicir, a característica do libro é que é impreso. Entón, eu comezo falando dos primeiros libros impresos, das primeiras noticias, e chego até Edicións do Castro. Vaime matar Fran, que non falo de Xerais ou outras editoras, pero claro, o Castro fundase no ano 63, e Xerais, por exemplo, comeza no ano 79.
eu, se non botaba aquí todo o día falando de outras editoras, entón pareceume acaído rematar con Edicións do Castro, porque, ademais, na miña consideración, creo que o período no que Xosé Díaz está á fronte da editora e, sobre todo, como deseñador, pois é un momento no que se renova un pouco a identidade do libro galego que, bueno, xa chegaremos aí, pero creo que estaba pedindo esa renovación de imaxe, non? Ben, deixádeme achegar este pouco. Ben, pois, para comezar, imos ir aquí moi perto de nós, aquí a Carón, como vedes, esta é a Catedral Románica de Santiago, é dicir, o que había aí de fronte, pois, ata o século XVII, XVIII, non lembro agora ben. Este é un debuxo de 1657, e a primeira noticia que temos de unha iniciativa editorial, segundo o erudito Alfonso Prado Allo, indica que en 1484 o cabido catedralicio fixo a encomenda de imprimir un breviario compostelán a dous impresores, Juan de Bobadilla e Álvaro de Castro, que tiñan o seu obradoiro fora da Galiza, e consérvase só unha folla que provén do arquivo do Colexio de Notarios da Coruña. Unha folla probablemente rescatada, que forraba outros libros, como o Recheo. Bueno, só coñecemos esta páxina, pero ten o fito, digamos, de ser esa primeira iniciativa editorial. Non vos queixedes moito das tiraxes actuais, porque nesta época só imprimiron 150 exemplares. Daquela non é casualidade que só se conserve unha folla, lóxicamente. Agora seguimos co primeiro libro impreso, que non é o Misalia Ouriense, como aínda se sigue repetindo, é o Breviario Ouriense, é o primeiro libro impreso. Impreso uns anos antes, é dicir, non se sabe exactamente, pero entre esta é a Catedral de Ourense, que é quen o conserva, e entre 1485 e 1490 é as datas nas que se valora que foi impreso. Non se sabe por quen, pero sábese que foi na área de Ourense. Mesmo un erudito bibliófilo como Odriozola pois sinala que nese período tamén se imprimiron en Ourense varios libros, dos que Odriozola chegou a descubrir algunha folla solta, non? Ben, o Breviario Ourense está enteiro e, como vedes, bueno, pois cunha factura en letra gótica, pero moi elegante, non? Lóxicamente presenta, como todos os libros desta época, as letras capitais pintadas a man no lugar onde os deseñadores deixaban o espazo para que logo se pintaran a man. Logo máis tarde se imprimiron, pero non é o caso. Ben, volvemos ao erudito Alfonso Prado Allo, que indica que nesta época da impresión deste libro e probablemente de outros, o bispo que chamaría polos impresores sería Antonio Palavicino, que foi bispo entre o 1486 e 1507, pero este bispo italiano nunca chegou a pisar a diócese de Ourense e gobernouna a través dun vicario. Entón, todo indica que Xoán de Deza, coengo e vicario xeral, falecido en 1506, sexa realmente a persoa que nos trouxo a imprenta a Galiza.
Se eu poidera ter algunha ascendencia sobre a Asociación Galega de Editoras, creo que nomearía un vicario que cada 23 de abril se achegara á Catedral de Ourense a depositar un ramo de flores xunto a ese libro que ten nas mans a estatua xacente de Xoán de Deza. A él probablemente lle debemos que chegara a imprenta a Galiza e, polo tanto, os primeiros libros. Pero o Misal Auriense, tan coñecido, que é de 1494, imprimiuse en Monterrey, no Pazo de Monterrey, no Pazo Castelo, naquela fortaleza, non? Probablemente foron chamados polo conde de Monterrey, dous impresores casteláns que se instalan ali. O Misale coñecemos o colofón, é o primeiro libro que ten un colofón onde veñen as datas na que se imprimiu e quenes eran os autores, neste caso son Juan de Porras e Gonzalo Rodríguez de la Prasera, escribanos de libros de molde, como se nomean nalgún documento, non? Aínda non estaba moi claro que era eso do libro impreso, non? Ben, non é o primeiro libro, consérvase na Catedral de Ourense en pergamiño e tamén en papel na Biblioteca Nacional. Curiosamente, facíanse uns cantos exemplares en pergamiño e logo en papel, máis barato, é dicir que xogaban un pouco con esa historia. Pero, sin ser o primeiro libro impreso, sí que ten o mérito de ter a primeira notación musical impresa que se conserva nun libro no Estado español. Anteriormente imprimían a pauta, o pentagrama, e logo, a posteriori, a man, pintábase a notación musical. Pero aquí xa é un libro máis sofisticado que ten toda esa notación. Adiantamos a 1544, cando o clérigo Vasco Díaz Tanco de Freixenal, extremeño, pero que nesta ocasión viña de Portugal. Lembrade que os primeiros impresores, os primeiros deseñadores, que eran todo ao mesmo tempo, eran itinerantes e andaban cos seus bártulos ata que os chamaba alguén. Neste caso, Vasco Díaz Tanco chega chamado polo bispo de Ourense, Manrique de Lara, para imprimir as constitucións sinodais do bispado. Velaí tedes aí a Catedral de Ourense porque nesa torre instala Vasco Díaz Tanco o seu obradoiro. É unha torre que eu quixen visitar nalgúna ocasión, pero xa me dixeron que non tiña solados ningún e que, ademais, os coengos non deixaban entrar no baixo porque era o lugar que tiñan reservado para facer os esconxuros dos endiañados. Probablemente confunden o olor da tinta de impresión co olor a xofre, non? Pero, os que andamos nesta profesión somos un pouco revirados, pero non chegamos a tanto que teñamos rabo e cornos, non? Ben, este libro ten o mérito de ser o que presenta as primeiras imaxes que se imprimen na Galiza. Lóxicamente son gravados en madeira, xilografías, como ese magnífico escudo do bispo ou esta crucifixión. O escudo do bispo está encomendado a un profesional adrede para esta edición. Logo, o deseñador, editor, impresor manexa unha serie de madeiras que el ten xa mercadas e que as vai metendo nos libros que lle parece, porque normalmente son estampas religiosas que cadran igual pois nas constitucións sinodais que nun misal ou que, en fin. Pero, neste caso, xa digo, debémoslle a Tanco. Tanco é unha rúa de Ourense, foi homenaxeado na cidade de Ourense. Aínda unhos anos despois, no 1547, Vasco tamén imprime na mesma torre da catedral unha obra escrita por el.
el, ademais de todo e tal, pois tamén lle daba a pluma. Naturalmente, as súas obras, que son moitas, non entran no canon do século XVI. Pero o que sí entra no canon é o deseño deste libro, no que encomendou un grabado, como vedes aí, de 2 cabaleiros, porque estaba dedicado ao libro ao César Carlos e ao seu fillo, o príncipe Felipe. Simplemente poñendo un barbado e outro imberbe, xa todo o mundo identificaba quen era quen, non? Curiosamente, xa naquela época, uns anos despois, non lembro agora a data, pero quizáis 8 anos despois, en Lisboa, por un deseñador, impresor, foi copiada a capa tan bonita con eses 2 cabaleiros, calcan o debuxo, claro, o gravan e por iso aparece, aí vedes na parte dereita, os 2 cabaleiros invertidos, porque ao gravar de novo, pois invirte a imaxe, non? E foi copiado para borraronlle o escudo imperial e agora o que ilustra é un libro da serie dos Amadís, que eran moitos, non? E, en este caso, é o titulado Luxiarte de Grecia. Pensade que naquela época en Lisboa, que formaba parte dos reinos do César Carlos e do seu fillo, o príncipe Felipe, pois había impresores que tiñan que imprimir en español. Era unha das linguas que impoñía a coroa en Lisboa. Isto forman parte de páxinas desta palinodia de la nefanda e fiera nación de los turcos. Lembrade que naquela época os turcos eran o gran nemigo no Mediterráneo do imperio do César Carlos. Estas son algunhas das páxinas. Aproveito para comentar que o bibliófilo Rei Soto, a principios do século XX, publicou un libro maravilloso que se chama El libro gótico en Galicia, pero claro, o libro gótico non existe. Realmente o que hai é o tipo de letra si é gótico, pero todo o deseño e a manufactura dos libros é absolutamente renacentista. E máis, o libro é un obxecto renacentista e xunto coas moedas son os avós dos obxectos industriais, porque son os primeiros obxectos que se reproducen a través dunha máquina, máis ou menos automatizada, máis ou menos manual, pero podemos decir que son realmente os avós dos obxectos industriais. Agora imos a Mondoñedo, porque en 1550 chega a vila, non, xa chega uns anos antes, Agustín de Paz. É outro impresor itinerante que chega chamado polo bispo para imprimir os libros litúrxicos que precisa. Tedes aí a súa marca editorial con ese escudo no centro, que son armas parlantes. Bueno, ten as súas iniciais, Agustín de Paz, e pinta un año de Deus, facendo relación àquela frase de año de Deus que tiras o pecado do mundo, danos a paz. De aí que sexa un escudo con armas falantes, que se chama, en heráldica. Que fai, por que me parece relevante Agustín de Paz? Porque fai o que podería ser o primeiro libro galego moderno. Por que? Porque nun momento dado ponse de acordo co seu colega o licenciado Molina, que ven sendo a man dereita do bispo, que traballa en preitos diversos, porque ele é abogado. Claro, dice que naceu en Málaga, entón todos nos preguntamos que facía un malagueño escribindo un libro como a descripción del reino de Galicia. Pero, bueno, se se lee un pouco
por aí, pois vese que o licenciado Molina estudou na Universidade de Santiago e formouse probablemente naquele espírito da Galicia fulgent. Por tanto, pois algo sabía e algo lle interesaba o reino de Galicia. Ben, este señor que é a conexión do bispado con o impresor, con Agustín de Paz, é de supoñer que entre os dous pensan na edición dun libro que non é litúrxico, de aí que, actúe como deseñador, impresor e editor Agustín de Paz. Segundo, outra característica pola que poderíamos decir que é un libro galego moderno, esta descripción del reino de Galicia, é porque a obra ten un propósito, que é gabar o reino ante o escarnio e maldicer instalado na cultura española para con Galiza. Antes puto que gallego é un refrán moi utilizado na época e que, pode resumir toda a inquina que se instalou na cultura española contra o noso país. Entón, eles teñen o propósito contrario, é dicir, supoño que detectaron que había un nicho de mercado, é dicir, se nós facemos un libro que diga que todo isto é maravilloso, os galegos van a querer mercalo. E parece ser que foi así porque é probablemente o libro máis vendido e máis reeditado da Idade Moderna. Por outra banda, está concebido, xunto co seu autor, cunha estructura gráfica que en cada páxina trata un tema e que sempre presenta na parte de arriba, vedes aí na páxina, na ampliación da páxina dereita, na parte superior, cunha letra de maior tamaño e unha entrada ao tema en verso. E logo, con letra máis pequena, desenvolve en prosa. Ben, esta é a pauta para moitas páxinas do libro. Claro que ao final o licenciado Molina pois íbase o verso e tal, e acabou sobordando este esquema tan ben trazado polo deseñador, impresor e editor, neste caso, que era Agustín de Paz. E, por último, hai un estilo literario que está proxectado de antemán, que eles acuden ao chauvinismo ponderado. É dicir, se na veiga de Padrón hai unhas froitas exquisitas, na de Cesures hai unhas verduras que son exquisitas. Sempre é todo o libro así. Todo o libro, é dicir, non queda nada minusvalorado, sempre é o que eu lle chamo chauvinismo ponderado. Só lle falta unha cuestión para ser o primeiro libro galego moderno, que é estar escrito en galego, naturalmente. Está escrito en español porque naquela época aínda non se concebía esta cuestión, que tardará en chegar, como veremos. Pero por todo o demais é moi interesante. Mesmo no ano seguinte, no ano 51, Molina debe de coller pregos que xa tiña impreso e tal, e fai, como quen di, unha segunda edición. E ponlle unhas páxinas preliminares, como vedes aí esa ampliación da esquerda, e esas páxinas preliminares xa non están en letra gótica, senón é a primeira vez que se imprime unha letra romana na Galiza. Co cal, pois é un fito de modernidade, non? Porque o arcaico, neste caso, era a letra gótica. O que pasa que, claro, as letrerías, como se chamaban, eran moi caras. Entón, claro, tardaban anos en cambiarse, porque sempre eran un desembolso económico moi grande. De aí que só teña unhas primeiras páxinas na letra romana, pero que os deseñadores debemos agradecer a Agustín de Paz. Temos que dar un salto, un chimpo cara adiante moi grande. Non é que non se imprimiran libros ata o século XIX, claro que se imprimiron, hai moitísimos libros, pero son libros casi sempre de carácter religioso, non son en latín, se cadra, pero, son libros non de gran interese tampouco desde o punto de vista do deseño, nin da impresión, porque nese período un pouco entre a época de Agustín de Paz e o século XIX, pois a imprenta non
non foi ningunha maravilla no noso país. Casi sempre instalada en Santiago, rara vez na Coruña para imprimir as obras da Xunta do Reino, da Capitanía. Pero eu plantexo-vos dar este chimpo até 1885, que é cando Andrés Martínez Salazar funda a Biblioteca Gallega. Tamén estamos nun criterio parecido. Podería ser a primeira editora moderna, porque Andrés Martínez Salazar, que era arquiveiro de profesión, que se instala na Coruña como primeiro destino no Arquivo do Reino de Galicia, bate co seu xefe, que naquel momento é Manuel Murguía, que non só vai a exercer como xefe e como erudito, senón tamén que vai ser o titor ideolóxico de Martínez Salazar, que o levará anos despois a crear esta colección. O primeiro libro que edita nesta colección, que se titula Biblioteca Gallega, son Los precursores de Murguía. El chegou a editar 52 obras de autores diversos, todas baixo o mesmo deseño que el proxectou, e probablemente con un formato case igual, como vedes, coa mesma tipografía. Son 52 obras as que fai. Desgraciadamente, só 11 delas están en galego. Non había aínda tampouco ese criterio, sobre todo para os libros en prosa. Sí que comezaba a valorarse escribir en galego a poesía. De feito, unha das poucas obras fora de colección que ten a editora de Martínez Salazar é esta fermosa libro, a capa, a min pareceme unha ilustración moi bonita, que é o libro de Curros Enríquez, o Divino Sainete, que ademais sabemos que por el cobrou Curros Enríquez 250 pesetas. Curros sempre andaba mal de cartos, entón dice que é dos poucos libros que se pagaron, porque a maioría eran escritores altruístas que cedían os dereitos e tal, como pasou ata aí non moi poucos anos neste país. Neste caso, Curros necesitaba os cartos. Como vedes, é unha obra asinada por Ángel. En realidade, este Ángel é Manuel Ángel. Non sei se lembrades un cadro moi bonito de o Mariscal Pardo de Cela no adarve do Castelo da Frouxeira, ollando con altanero os exércitos que o asedian. É un cadro moi interesante desta mesma época, de finais do século XIX, que conserva a Deputación de Pontevedra. Pois ben, é este autor que formouse en Cuba, era galego, volveu e fixo cadros de historia e tamén traballou tal. Como vedes aí á dereita está Añón vestido con coroza e Curros vestido con bombín. A elegancia pura e tal. Añón fai é o que o leva, que xa morrera, entón é o que o leva aos infernos de Dante, que neste caso os infernos son o ferrocarril, que van lembrade que cada vagón é un pecado capital e no da envexa atopa a Pardo Bazán, lóxicamente. Ben, Camilo Díaz Baliño non é un editor, como sabedes, senón é un deseñador, pero a él debemos atribuir gran parte da fasquía do libro galego dos anos 20 e 30. El profesionalmente, sobre todo do que vive, é de pintar o que se chama na época decoracións, que son os panos de fondo para grupos de teatro e coros, para os espectáculos dos coros. El é o que lle dá os ingresos, tanto na Coruña como logo en Santiago, pois é do que vive. Pero, claro, el forma parte da Irmandade da Fala e todos os irmáns, todos os correligionarios e amigos botan man del do seu talento como ilustrador e como deseñador de libros, e el realmente sí que ten
unha gran visión gráfica e é quen de conectar dentro do estilo da arte nova, do que el ven e que está en boga, pero tamén liga cousas do Art Deco, xa máis nos anos 30, e é quen de armar toda esta fabulación e crear toda unha mitoloxía para os seus amigos e correligionarios, neste caso Eugenio Carré, que xa era máis vello que eles, ou esta fermosa ilustración que xa fai para a editora Nós de Ángel Casal, non? Bueno, pois que Xosé Ruinos, irmán dese padre Ruinos que hoxe en día patrocina a Mancio Ortega ali pola zona da Torre de Hércules. Vamos. Bueno, e agora sí, estamos na primeira editora moderna porque aquí o galego por primeira vez faise esencial. Estamos a falar de Lar, que xa todos coñecedes, que traballa entre 1924 e 1928, e os dous protagonistas socios que se coñecen na Irmandade Coruñesa e que deciden botar adiante pois a editora. Carré era fillo de Uxío Carré, é dicir, desa familia, unha saga de escritores. Uxío era, ademais, o que tiña a librería que lle mercou a Martínez Salazar, e tiña tamén imprenta, na que editou algúns libros. De feito, Uxío Carré era coñecido na loxa masónica non sei que da Coruña como Gutenberg. De feito, na Real Academia consérvase o mandil que usaban os masóns e ali pon Gutenberg ben clariño. É dicir, eu creo que unha reliquia de veneración por parte dos editores e dos diseñadores galegos. Ben, Carré tiña formación e Ángel Casal o que tiña era entusiasmo para, veña, tiramos para diante. De feito, hai unha frase de Otero na que fala di Casal, ledo, rexio, optimista. É dicir, que iso é a característica de Casal, máis que a súa formación como editor que vai adquirindo pouco a pouco. Ben, entre 1909, creo lembrar, e 1936, nos territorios do Estado español créanse aproximadamente 100 coleccións de libros populares. Chamámoslle libros populares aos libros de quiosque, libros de poucas páxinas, de pequeno formato, é dicir, libros baratos. Entón, créanse e edítanse miles de libros, non? Redúxose no Estado español ao analfabetismo, entón medrou un pouco a cultura e poidéronse vender. Mesmo Pío Baroja estaba escandalizado, decía, caramba, con estos jóvenes que ahora editan hasta 3.000 ejemplares e consiguen que el pueblo se encariñe con las novelas. Dixo algo así. Ben, na Galiza non era a primeira iniciativa, xa Terra a Nosa era unha colección que botara a andar el Noroeste, que chegou a editar 16 títulos, e na Irmandade da Fala de Ferrol crearon Céltiga, que chegou ás 15 obras. Pero claro, entre o ano 24 e 28, Lar chega ás 40 obras, nada menos, porque pensade que, ainda que eran libros pequenos, de pequeno formato, bueno, pois era unha empresa titánica, non? Os libros vendíanse a 30 céntimos, é dicir, era o que custaba un quilo de arroz ou un molete de pan de quilo, 30 céntimos. Era o custe. Bueno, non era moi barato, pero tampouco era moi caro, non? Se comparamos con esas... O litro de viño era algo máis caro. Ben, eles, ademais, primeiro, é unha creación de dous editores, Lar,
con un propósito que é servir a cultura galega, donde apenas había prosa. Entón, chaman a todas as casas, se petan en todas as portas e dicir, veña, escribe algo e mándame unha noveliña para publicar en Lar. Entón, escribe todo o mundo, mesmo os que non tiñan talento, lóxicamente tamén escribiron e publicaron, non? Pero en todas esas 40 obras hai obras tamén moi valiosas. Por outra banda, proxectan a colección popular, como xa dixen, e ten a colección un deseño único. Un deseño que é sempre o mesmo, que lle encomendan a Camilo Díaz Baliño, é dicir, o gran deseñador da época, non? Profesional. Probablemente Camilo non cobrou nada. Camilo o que fai é botar man dese icono que en aquela época, ese trilito, era considerado emblema do celtismo, e utiliza tamén os monstruos do Pórtico da Gloria que xa viñan sendo utilizados por Castelao na revista Nós. Pensade que isto é do ano 24, a revista Nós é do ano 20, non? É dicir, eu sempre digo que Castelao e Díaz Baliño actúan como vasos comunicantes, non? Sempre collen uns os temas de outro, relaboran e tal, sin ningún problema entre eles, non? Lóxicamente, esas dúas tintas que ten vaille variando as cores, non? E consigue unha variedade que, vistas todas xuntas, pois ten moito interese, non? Unha idea do interese de Carré e de Casal e da súa visión de marketing nos la dá o primeiro título, que é esta A miña muller, de Venceslao Fernández Flórez. Venceslao xa era moi coñecido en España polas súas obras humorísticas en español, nunca escribira en galego, pero como era amigo de Carré, pois eles din, coño, se conseguimos que nos escriba unha obra en galego, pois é un golpe, e saímos con... E, efectivamente, esperan algúns meses para sair á rúa hasta que Venceslao lles achega esta obra. Con todo, non foi a obra máis vendida. As obras máis vendidas de Lar foron O lobo da xente, de Vicente Risco, que tedes aí á esquerda, ou Os probes de Deus, creo que era de Amado Carballo. O lobo da xente, sí. Bueno, e os probes de Deus. E pasamos con isto a Castelao. Porque Castelao pásalle un pouco como a Díaz Baliño. O que pasa que Castelao non é un profesional, ni sequera fai decoracións para teatro, inda que algunha cousa tamén fai, pero é, na época, coñecido nas Irmandades como o noso xenial artista. El, profesionalmente, e a dedicación e polo que é coñecido é polo humorismo gráfico, porque publica diariamente un cadriño humorístico na prensa. Entón, ten unha enorme popularidade, non? E dentro das Irmandades é o noso xenial artista. Entón, cada vez que os irmáns queren un libro e tal, acuden a Castelao. Ben, primeiro presento-vos, esta é unha colección que non ten título, que el fai para Lar, donde realmente o que lle dá o valor de colección é que as obras son de autores correligionarios deles e de literatura galega, e todos en galego. É curioso porque el, eu digo sempre con ousada sinxeleza, proxecta toda esta serie que aquí vedes, que utiliza só a letra que eu chamo galega, que é unha creación de Castelao, probablemente a súa achega ao deseño gráfico máis importante, e compón as letras ás veces regularizando a caixa pois con cunchas ou con estrelas, que é algo que ela aprende, bueno, é unha norma, ou digamos, dentro do estilo da arte nova, pero que probablemente ela aprende das capas de Valle Inclán, feitas xa anos antes, no que Valle Inclán indica sempre aos impresores como quere, realmente é o deseñador das capas, directamente ou a través de encomendas a profesionais. Ben,
é o caso de Castelao, utiliza, como vedes, 3 puntos ou un punto entre palabras, que é un arcaísmo que ven da epigrafía medieval, de onde está tomada esta letra, é unha letra da epigrafía, nunca estivo en códice, nin, en fin, ben, entón, el probablemente fixo máis obras deste tipo, mesmo as propias de cousas, pero tamén fixo outras moitas capas de libros ilustradas, sempre con gran talento. O Vento Mareiro probablemente é unha acuarela que xa ten feita cando lle pide Cabanillas, simplemente se imprime, pero para Oracións campesiñas de Eladio Rodríguez, pois fai unha obra especial, non? Tamén rotulando todo con moito primor en letra galega, non? Ou tedes xa de outras épocas diversas para Lar, que reedita no Desterro de Cabanillas, ou A Rosa de Cenfollas, que se imprime no Baldeario de Mondariz, non? Ben, e pasamos a Editora Nós, xa son para todos coñecidos estas datas, 1927, 1936, e Ángel Casal, e tamén incluín aí a María Miramontes, que, bueno, sabemos todos que si cadra non estaba ao pé da máquina, pero si ao pé da máquina de coser e fornecía parte dos seus ingresos como modista, pois para que a editora sobrevivira ou fora tirando, non? Ben, xa aquí están en Compostela, sabedes que Nós comeza na Coruña, na Rúa Real, e que nun momento dado se traslada a Compostela, teóricamente porque ten que imprimir do que vive, claro, porque Nós é Publicacións Galegas e Imprenta, ese é o título, é dicir, que é editora, pero tamén imprime, e neste caso imprime moitos títulos do Seminario de Estudos Galegos que lle fornecen, pois, grandes ingresos, non? Ben, leva o nome Nós, probablemente porque Castelao fai ese agasallo ao seu editor, non? E, de feito, non só cede o título que era del, era o título que lle puxo a primeira Nós del Noroeste e a segunda Nós que aínda existía, lóxicamente, e que imprimía Casal. É dicir, Casal colle o título dun dos seus produtos, no que ela, ademais, exerce de administrador, e ponlle o nome Nós, a editora, e tamén lle pide a Castelao, o Castelao ofrece este símbolo gráfico que vai a ser o de Nós. É realmente unha síntese do programa galeguista, é dicir, o pan e a cultura, é dicir, o hórreo, onde se gardan as mazarocas de millo ou as espigas de trigo, e un señor, unha persoa que está leendo en alto o libro a un grupo de persoas que poden ser nenos ou non, están aí á sombra e, bueno, eu digo que resume o programa do Partido Galeguista, pan e cultura. Con este símbolo, Casal deseña xa con esta fasquía art déco, todo tipográfico, pensade que todo traballan con Minervas, que é dicir, máquinas de imprimir pequenas, con tipografía, é dicir, tipos metálicos, estes cadradiños son tamén metálicos, e se usan para, hai que compoñer a man, é dicir, o nivel de, digamos, técnico e de capacidade tal, pois é moi escasa, non? Pero, mesmo así, son quen de crear unha colección como esta con gran dignidade, non? O tema simplemente é literatura galega, non hai, pode ser poesía, teatro, en fin, tal. Pero tamén, fora de colección, tamén publican obras con un certo alarde, como este conto de guerra que escribe e deseña e ilustra Camilo Díaz Baliño. El di aquí no preámbulo que é un conto que xa lle contaba o seu avó a beira do lume e que desexa que sexa contado da mesma maneira. Está dedicado ás escolas de ensino galego que fundara tamén Casal e os
correligionarios das Irmandades da Fala na Coruña, e o conto está dedicado aos nenos das escolas de ensino galego. Como vedes, é realmente un gran alarde, porque está impreso a varias tintas, todo con clixés metálicos, un cliché distinto para cada tinta, non? É dicir, que non é un libro moi voluminoso, ten poucas páxinas, pero é un alarde que é digno de ter consideración. E logo tamén, pois claro, moitos autores deseñan eles a capa, como o caso de nós, ou lle piden a alguén que deseñe a capa por eles, non? Este de Valar de Otero é un libro raro, non está asinado, ten esa fasquía totalmente art déco, está dibuixada a man, eso é un debuxo que logo se fai un cliché metálico que é o que imprime. En algunha publicación se dá como que é da autoría de Luis Seoane, que frecuentaba a imprenta nesa época, pero desde logo a min non me pega moito a Luis Seoane, pero, en fin, é unha... É dicir, que el editou tamén unha variedade grande fora de colección e de tal, como, por exemplo, o de 4x4 de Manuel Antonio, cunha viñeta que debuxa Carlos Maside, o seu amigo, non? Ou a Fiestra Valdeira, que o propio Rafael Dieste deseña, non? Con esas tipografía bailada, un pouco inspirada, pois, no futurismo, se queredes, non? Ben, é dicir, marcou toda unha época. Non me resisto a reseñar que entre os 20 e os 30 irrumpiu unha nova xeración que é coñecida como os novos, que tanto na literatura como na arte pois non participan da estética da arte nova, éticamente tamén son distantes ao que xa eles chaman os vellos e, lóxicamente, nos seus libros pois proxectan unha identidade gráfica totalmente distinta. O Proel de Amado Carballo, que é do ano 27, está deseñado por Manolo Méndez, que é un dos animadores da vanguarda en Galicia, aínda que con poucas edicións. E Fernández Mazas, que é o de Ourense, moi coñecido, lembrade que hai poucos anos apareceu un cartaz da revista Nós, un exemplar único, que era un grabado en linóleo, probablemente unha proba simplemente que non se chegou a ir a máis. Ben, e é o que fai no ano 24, pois, o vello mariñeiro toma o sol de Euxenio Montes, que naquela época quería ser un poeta vanguardista, non? Ben, Camilo Díaz, que vedes aí á esquerda, e Ángel Casal, retratado por Camilo no cárcere de Santiago, aquí a Carón, no ano 36. Os dous son encarcerados polo fascismo e os dous son paseados e asasinados. Camilo foi asasinado no lugar de Sá, en Meixide, perto de Palas de Rei, o 14 de agosto do 36, e Ángel Casal, o 19 de agosto tamén do 36, en Cacheiras, Teo. Foi unha gran perda, non só as persoas, sino que simbolizan pois tamén a perda de toda unha época que entre o fascismo e a dictadura posterior pois vaise tardar moito en recuperar. De feito, o seguinte personaxe que eu traio aquí é Luis Seoane, naturalmente no exilio bonaerense, en donde o libro galego comeza a levantar cabeza. Ben, Luis Seoane, como vedes aí en Mar ao Norde, é un libro editado aínda na editora de Casal, en Nós, en Santiago, que efectivamente Luis Seoane frecuentaba, e para o seu amigo e colega, digamos, de espírito vanguardista, Álvaro Cunqueiro, pois debuxa e ilustra este libro. Cando chega a América, pois unha das seus preocupacións é o libro. Tamén é certo que Seoane no ano 40 non pinta, tarda en empezar a pintar. Entre as
varias, non quere ser tampouco, non quere exercer de abogado, cousa que si fixo na Coruña antes da guerra, e se busca e se inventa o tema de editor. En concreto, o primeiro que fai é ligar coa empresa MC, que son dúas iniciais. O C é o inicial de Álvaro das Casas, un antigo galeguista exiliado tamén en Bos Aires, que logo sairá a rana, pero iso é outra historia. E crea con eles dúas coleccións que lle deixan deseñar, editar e coordinar a él. Unha é a colección Dorna, na que imprime poesía, en este caso, este é o primeiro libro que Luis Seoane edita en América, o de 4x4, é un libro bilingüe, é dicir, está no galego original e traduce o dieste ao castelán, porque, claro, cales son os interlocutores de Seoane? Pois son os intelectuais porteños, entón hai que dirixirse a eles tamén en castelán. Lembrade que hai unha chiscadela porteña que conta que lle fixeron un atentado ao centro galego. Guindáronlle un libro á porta, un diccionario, guindáronlle un diccionario á porta. Bueno, era unha chiscadela ofensiva, non, para os galegos, porque os galegos non falaban ben en castelán, algúns nin siquiera falaban castelán. Entón, eso era algo que facían tamén cos italianos, os porteños, con outras etnias, non? Pero cos galegos tamén. E eu creo que Seoane devolveullas 100 por 1. Encheulle as librerías de libros galegos, de libros que falaban de temática americana, de poesía argentina, para os que fai, bueno, pois Alejandra Pizarnik publica allí un libro, Luis Seoane, é dicir que el traballa disparando en varias frontes para gañar un certo prestixio, non? Esta é a colección Hórreo, ollo a ese hórreo, lembrade o hórreo de Ángel Casal, a marca de Castelao, é dicir, é claramente unha homenaxe a Ángel Casal. É unha colección moi modesta, na que empeza a publicar, pois, como vedes, pois, as cartas do Conde de Gondomar, os precursores de Murguía, é dicir, el reedita cousas que cree que van a dar autoestima á comunidade galega de Bos Aires e gañar prestixio diante da intelectualidade porteña. Xa dentro doutra colección que el crea dentro de unha editora propia, como é Nova, a editorial Nova, xa é unha editorial que funda el rompendo con MC. É a colección Mar Dulce, que, como vedes aí, pois trata temas americanistas que non estaban tratados, pois a cultura inca, os mitos dos mayas, ou tal, todo eso que el vai encomendando a diversos autores para que os recollan e os lanza nesa colección maravillosa na que crea ese fondo como imitando as cartas da baralla, pero que son distintos en todas as coleccións, en todos os libros, quero decir, da colección, con cores diferentes, e logo faille esa viñeta que está pegada aí con unha pequena ilustración. A editorial Nova tamén crea unha colección de ensaio, de temas galegos, pois a editorial Nova, Camino de Santiago, no que aparecen desde Diego Gelmírez de Murguía, ou a novela de Dieste, Historias e invenciones de Félix Muriel, que escribe xa en español en América, non? Pero cando crea Botella al mar, que vedes aí o libro da dereita de Botella al mar, é cando comeza a experimentar realmente, é cando comeza a utilizar as dúas partes, a capa e a contracapa, as dúas, para facer ilustración, comeza a titular en negro sobre a propia ilustración, cunha gran liberdade, ás veces se lle vai un pouco a man e non se entende ben a lectura, pero, bueno, sempre adoita sair airoso, non? E esa gran liberdade que vai a desenvolver e ese achado de utilizar as dúas partes das capas, pois
Tamén a vai levar logo a editorial Citania, en vez de sair á esquerda, o Pauto Codemo de Ángel Fole, tamén casi sempre el traballa con dúas tintas e a superposición das dúas tintas, que dá unha tinta máis escura, non? E logo en negro marca a tipografía, non? Sempre con letras didonas ou bodonis, como esa da esquerda, ou tipo futura, como esta da esquerda. Eso é o que fai habitualmente Seoane. E logo, coa editorial Citania, experimenta coa abstracción, con formas xeométricas de moi procedencia moi diversa, e aquí presento-vos a capa deste libro, e á dereita, eso é as dúas tintas separadas por el, que por un lado está un papel vegetal que vedes por riba, e por outro é un papel, unha cartolina, na que dibuixou o que é o branco na capa do libro, non? É dicir, que están as tintas separadas, indica pintado con gouache cales son as cores aproximadas que quere, e iso yo manda a imprenta e confeccionan os libros así, non? Seguindo coa abstracción da editorial Citania, non? Probablemente, pois, na súa obra pictórica non desenvolveu, non? Pero sí nas capas dos libros utilizounas moito, non? Claro, sempre con certo talento, aínda que sexan obras de artista, chamémoslle así, non? É outro tipo de capas. A min o Lonxe de Lorenzo Varela pareceme maravilloso, é a Fiestra Valdeira, que non atopei unha visión de capa e contracapa, que realmente o que traballa é a idea dunha fiestra aberta, non? Aí tedes media fiestra, nada máis. Ben, quero pasar por alto experiencias da posguerra, como en Galiza, como foi a colección Benito Soto, que publicou, un feixiño de libros de poesía en Pontevedra, ou as ediciones Monterrey, que publicaron 18 libros. Paso por alto como pioneiros, pero non tiveron gran incidencia. O que sí me interesa salientar é bibliófilos gallegos, que tampouco é que publicara moitas obras, creo que son 50 obras entre 1949 e 1999, que claro, a colleita non é moita, para semellante cantidad de anos, pero sí, porque no ano 49, a 10 anos da Guerra Civil, aparece unha iniciativa editorial en Galicia, unha cousa insólita. Por que pode aparecer? Porque é unha iniciativa de dous eruditos que eran adeptos ao réxime franquista, como son Filgueira Valverde e Sánchez Cantón, os dous de Pontevedra, que convencen a un grupo de persoas que eles sabían, cultas e adiñeiradas, de que poñan os cartos para esta nova editora, como poden ser o conserveiro Gaspar Masó ou o médico Ramón Baltar, o señor elegante de Suso de Toro. Outros moitos poñen cartos e editan. Claro, a apariencia é, nosotros somos bibliófilos, nosotros, libro, tal, estas cousas, decir, diante do réxime, se presentan como eruditos e tal. Pero, ademais de editar algúns facsímiles moi interesantes, como a propia descripción del Reino de Galicia, que antes vimos, da que publican en facsímile, aí vedes como dous estoxos forrados con ese papel dos encadernadores tan bonitos, ese papel de auga, van en estoxos e tal, é dicir, crean unhos libros, pero tamén crean unha colección de pequeno formato. Lembrade outra vez esa teima do pequeno formato que xa empeza con lar e que logo veremos repetida, que é unha das características das editoras galegas, un pequeno formato que se titula Colección Obradoiro de temas de arte galega, libros de divulgación, que a cada unha fai un erudito determinado,
e teñen unha impresión increíble, porque os mandan a imprimir a Hauser y Menet, que esta, sabedes que son os que fan as barallas, é dicir, que tiñan unha impresión en hueco grabado, probablemente naquela época a mellor imprenta do Estado español, non? E mandan a facer ali, con moitas fotografías interiores, aí tedes, bueno, pois o interior con gran calidade, non? É dicir que, bueno, non fixeron moitos, creo que chegaron a facer 15 títulos, pero pensade que estas cousas son sempre un esforzo titánico, non? Os editores sabédelo ben, porque a día de hoxe moitas veces é o que está a pasar, non? E con isto chegamos a Xoán Ledo en Galaxia, non? Bueno, Galaxia xurde no ano 50, lembrade que é o proxecto editorial pois dos galeguistas que deciden abandonar a clandestinidade, desbotar o Partido Galeguista e a política como maneira de incidir na sociedade e bueno, pois buscar o paraugas dunha sociedade anónima cun proxecto editorial que bueno, pois intentará esa máxima coñecida de galeguizar Galiza, non? Bueno, o deseñador vai ser desde o principio Xoán Ledo. Xoán Ledo é un médico que se chama Ricardo, a ver se me lembro, bueno, non me sai agora o nome. Ricardo García Suárez é o nome del, médico especialista no pulmón, pero era artista, gustáballe e tal, é un dos fundadores de Galaxia, el era membro tamén do Partido Galeguista e, bueno, pois participa xa desde o principio como acolle as funcións de deseñador. O seu traballo é o traballo dun artista que se volca na edición dos libros, non? Naturalmente aprende de Seoane, está moi influído por él, sobre todo desa dualidade de utilizar a capa e a contracapa enteiras, non? Pero ás veces se lle vai a cosa e non é quen de que se lea ben a tipografía, que ás veces pinta a man, moitísimas veces pinta a man. Ten outras capas como esta da Vendima, pois moi elegantes, nas que utiliza tipografía para os títulos. Outra obra pois resolta toda con ilustración e mesmo rotulada a man, cun criterio moi de libro de artista. De feito, vedes á dereita unha ilustración do interior do libro na que non ten ningún problema en que a ilustración pise sobre o título do capítulo, non? Bueno, pois é un risco que el corre e que, bueno, que a mí parece pois un achado de gran modernidade, pero outras veces non lle funciona, non? Bueno, proba con cada libro estilos diferentes de ilustración, con maior ou peor fortuna, pero mesmo chega a crear, porque así o piden os seus colegas da editora, algúns coleccións que se repiten sempre igual, caso da colección Salnés de poesía ou da Illa Nova de narrativa, non? Que utilizan dúas tintas que se reimprimen con cores diferentes en cada título, non? E chega tamén a experimentos formais, casi de libro de artista, para ilustrar poesía, que lóxicamente pégalle, non? Sobre todo con nimbos no que o interior está desenvolto tamén a partir de variacións dese mesmo tema da capa, en branco e negro. Bueno, pois é unha experiencia como libro de artista, podíamos decir, non? Con todo, quero vos facer ver unha cuestión. No ano 72 se publica O Porco de Pé, que é unha reedición do libro de Risco. Pero fixádevos o que se editaba en España, á dereita,
no ano 72. Eu lembro ese ano en concreto porque foi o primeiro ano que eu cheguei á Universidade de Santiago, vivía ali pola Costa das Camelias, que está a carón a miña casa da librería Follas Novas que abriran o ano anterior. Follas Novas tiña dous escaparates afrontados. No da dereita, que é unha gran novidade, poñía todos os libros galegos, que xa había bastantes. E á esquerda, os libros españois, que eran Alianza Editorial, que tiña unha produción enorme, libros de enlace, que era a resposta catalana á Alianza Editorial, bueno, en fin, algúns libros que editaba Alberto Corazón. Entón, aos que, bueno, tiñamos decidido ser galegos e tal, pois o escaparate da dereita, con Xoán Ledo, con Seoane, pois levábanos o corazón, pero realmente os que nos levaba os ollos eran os libros de Alianza Editorial, que eran libros que utilizaban xa unha linguaxe moderna e tal. Bueno, fixádevos, no mesmo ano 72, Isaac Díaz Pardo fai esta capa que non quero comentar porque pareceme realmente lamentable. Isaac nunca lle dedicou moito tempo ao deseño gráfico, nin aos cartaces, nin aos libros. E este libro de Daniel Gil para a Alianza Editorial. Bueno, son linguaxes distintas, xa serán mellores ou peores, pero son linguaxes distintas. Que pasa? Que, claro, Alianza estaba furando na dictadura e creando un mercado que abranguía todo o Estado español. Os libros galegos tiñan o noso mercado restringido e xogábamos á defensiva buscando lectores dentro dos partidarios da causa. É dicir, xogábamos á defensiva, non? E mesmo está claro, é dicir, Xoán Ledo pois era médico e de cando en vez, pois, pola tarde, pola noite, facía as capas de libros como mellor lle parecía. É dicir, Daniel Gil era un mozo que tiña 10 anos menos e se dedicaba profesionalmente en corpo e alma a estas cousas. De feito, estivo, non sei se 25 anos en Alianza. Ben, é dicir, o libro galego adoecía nesa altura de estar ao día. No ano 79 chega a Galaxia como xerente Vía Toledo, víchedelo antes aí no documentario, e con Vía Toledo chegan a Galaxia Francisco Mantecón e Manolo Xaneiro, que entre os dous, como socios, son os responsables de remozar a identidade dos libros de Galaxia. Estes son algúns exemplos. Bueno, con millor ou peor fortuna, pero, desde logo, teñen outra linguaxe xa máis actual, digamos, para abordar a cousa. E outro gran cambio de Galaxia foi no ano 2008, cando chega Víctor Freixanes como xerente. Ele o que lle indica a Xaneiro, Mantecón xa falecera, creo que no 2001, que agora, pois, sobre todo a edición literaria, pois había que elexir un autor, un pintor galego e asignalo. Entón, pois, a Ángel Fole tócalle, pois, Arturo Souto ou a Xosé Neira Vilas, por aquelo de que os dous estiveran en América, pois, lle toca a Seoane, non? Entón, bueno, creo que fixeron un deseño xa dentro do que é a edición literaria, pois moi digno e moi acorde, non? Lembrar que no ano 2007 chega a Galaxia Hayat Hussein, que é unha muller que é a responsable actual do deseño da editora, non? Desde esa época, non? Antes de chegar a Edicións do Castro, compre falar de Castrelos. Castrelos é a obra de Xosé María Álvarez Blázquez, aínda que a editora fora fundada polos seus irmáns, non é ata cando el se incorpora que colle realmente pulo. Álvarez Blázquez non só era un erudito, arqueólogo, bueno, en fin, escritor, por suposto, poeta, e
e viña tamén dunha certa experiencia profesional nas edicións de Monterrey, das cales el era un dos socios. Creou estas coleccións de literatura clásica, un pouco sempre coa mesma fasquía, ás veces lle cambiaba a cor, en vez de azul, pois era laranxa ou maxenta, pero dentro desa norma moi correcta, pero os libros xa de autores contemporáneos xa aquí incorporaba outras linguaxes que viñan novas, non? Que probablemente el mesmo implantaba, non? Facía un pouco tamén de deseñador. Eu creo que esta é unha colección que comezaron os seus irmáns, que non debe de ser creación del, pero en todo caso chegaron casi aos 50 títulos. Volvemos ao mesmo, unha colección de pequeno formato, moi ben impresa, coas capas impresas a cores, o interior en hueco grabado, e un pouco retomar aquela idea de bibliófilos de Obradoiro e crean esta colección que chega aos 50 títulos. Bueno, e esta sí é a gran creación de Álvarez Blázquez, de Xosé María, que é a colección O Moucho. Estamos outra vez igual. Libros de pequeno formato, de poucas páxinas e de pouco prezo. Pensade que se comezaron vendendo a 30 pesetas o exemplar, non? Pero o quiz desta colección é que están impresas as capas en serigrafía. Un irmán de Xosé María, Álvaro, tiña a serigrafía que se chamaba Sega, un obradoiro comercial, non que imprimía de todo, e que vai ser o que imprima isto. Claro, as tintas de serigrafía son brillantes, luminosas, nada que ver co offset, que é moco, é pampo. Isto é, bueno, escintilan na man, non? E, por iso, se fixeron tan rechamantes, non? E, ademais, el chama a un profesional, que é Ricardo Ruiz Bofil, que é un... A ver se me estou equivocando, perdona. Bofil é un debuxante do Faro de Vigo, Pedro Ruiz Bofil. Ricardo Bofil é o arquitecto. Disculpade o lapsus. Pedro Ruiz Bofil é un debuxante do Faro de Vigo. Entón, el chamao e lle encomenda isto. E, ademais, lle di, en cada ilustración tes que meter un paisano vestido á usanza do século XIX, con monteira e todo, e calzón curto e tal. E, ademais, cando poidas, mételle polo fondo unha planta de millo. E, efectivamente, se vos reparades, sempre aparece a planta de millo e, desde logo, o protagonista, que é este paisano do século XIX. Claro, eran libros populares, algúns viñan do XIX, como a Gaita Gallega de Pintos Villar, no que facía un extracto, ou, bueno, pois o que fixo moito, refraneiros, cantigas, que el mesmo tiña recollida e que imprime aquí. Chegáronse a facer 64 obras desta colección, e vendéronse por xunto 300.000 exemplares. Darío Xoán Cabana, que naquela altura traballa na editora de par de Xosé María, chegou a percorrer todas as feiras e festas de Galicia nunha furgoneta vendendo estes libros. Levaba outros tamén, pero isto era o que vendía. Libros que empezaron sendo a 30 pesetas e que acabaron sendo, cando remata a colección, de 100 pesetas, que ainda era... Eu lembro de velos unha vez na feira do Viño do Ribeiro, pois, non sei, sería o ano 72, ali estaba Darío cos seus libros e tal. Foi o éxito editorial ata o momento maior do libro galego. Como vedes, hai esa constante de intentar libros de divulgación pequenos, asequibles, tal, e sempre hai ese interese, non?
Curiosamente, Álvarez Blázquez chegou ao final da súa vida editora, porque a editora no ano 79 vendelle os fondos a Galaxia e desfaixe da editora, pero no ano 76 e 77, que son estes dous libros, contrata a outro dibuixante, que é Francisco Álvarez Bao, que logo traballará moitos anos na empresa de publicidade Ecovigo. E pois el remoza un pouco a fasquía editorial con esa frescura pop que lle imprime dentro, pois claro, da precariedade, é dicir, só pode utilizar 3 tintas, non utiliza selección de cores, fotografía, pero consigue, bueno, darlle un ar novo, pero xa é tarde, é dicir, Xosé María está a piques de pechar. E ben, para rematar, a editora de Díaz Pardo, teño que decir que, claro, o meu coñecimento da editora é sobre todo da época en que eu tratei máis a Xosé Díaz, porque Isaac realmente era o director ideolóxico, pero non era nin o director editorial, nin o deseñador, nin o que controlaba a produción. Todo isto, pois, a partir do ano 70, máis ou menos, pois, se lle encomenda a un dos fillos de Isaac, que é Xosé, que traballa en Sargadelos, levando a produción editorial, non? Había a chiscadela que contaba Xesús Campos, Chichi, de que alguén lle preguntou e como é iso en Edicións do Castro? Hai un comité que decide o que se vai publicar, e decían, bueno, decía Chichi, hai dúas mans, unha que é Xosé Díaz, que cando chega unha obra que lle parece un tocho, a agarda nun caixón, e outra que é a man de Isaac, que cando chama o autor, colle a obra e a pon outra vez na produción, non? Bueno, é un chiste, non é unha chiscadela, pero algo de eso había. En todo caso, Isaac tiña o control ideolóxico, por suposto, e decidía, non? Desgraciadamente, como en outras moitas cousas, a lingua galega non foi moi interesante para Isaac, non? Editou centos de libros en español. É unha mágoa porque se el houbera mantido unha política de discriminación positiva co idioma, moitos autores houberan renunciado ao español e reescribirían as obras en galego para poder publicalas, porque había que publicalas ou querían publicalas, pero Isaac, bueno, pois o tema da lingua nunca o tivo claro, é unha das súas eivas, e se publicou de todo, non? Lóxicamente, a gran protagonista é a colección de documentos, como xa explicou Charo Portela, non? Eu creo que xa un deseño de Xosé Díaz, moi modesto, moi... Bueno, xa procuraba naquel momento utilizar letra set, porque o repertorio tipográfico que tiña a imprenta Moret era moi cativo, entón sí que Xosé mercaba a letra set, que había que pedilas a Madrid, non creades que ir aí á tenda da esquina, e aí podía utilizar esas letras transferibles para... E entón, bueno, pois xa, como vedes, aínda que dentro de certa modestia, son libros que teñen outra fasquía e non os de Xoán Ledo, non? Bueno, siguen sendo ilustracións, un pouco de artista, pero, bueno, pois hai esa utilización xa de tipografías clásicas ou tal, que veñen, como decía, do letra set. Son libros tamén modestos, quero dicir, a 2 tintas moitas veces, ou a 3 como máximo, moitas veces a unha tinta soa, sin selección de cor, por tanto, a fotografía era casi imposible de usar. Incorpora libros de grabados que el retalla e cola e monta cousas, como neses sonetos a Orfeo, non? Ou ilustración propia, como o da fantasía lúdica de Álvaro Conqueiro, bueno, pois é o que vai utilizando. Aquí, esta serie Eliminar, que facían a chiscadela de serie Eliminar, pero que era moi barata e moi pobre, e, como vedes,
está impreso en negro sobre cartulinas de cores, que, bueno, pois é un recurso para facer máis levadeiro. Naturalmente, como xa avanzou Charo Portela, editaron moito libro técnico, pois todo o novo seminario de estudos, publicaron o seminario de estudos de Sargadelos, que non deixa de ser Isaac Díaz Pardo, non hai máis ninguén que traballe en ese seminario que Isaac, en realidade é unha etiqueta, unha colección con ese nome, e aí van publicando o que lles vai chegando e que lles parece acaído publicar con esa etiqueta. Para rematar, quero vos mostrar este é o símbolo que utiliza Edicións do Castro, pero quizáis saibades que en realidade é o símbolo que Isaac deseña probablemente no ano 67 para o laboratorio de formas que eles, Seoane e Isaac, crean no ano 63. Pero o símbolo probablemente posterior. O símbolo que logo Isaac vai utilizar para o Museo Carlos Maside, para Edicións de Castro e probablemente para algunha cousa máis. Eu teño para min que o símbolo ten dúas inspiracións por parte de Isaac. Por un lado, a planta do Castro de Samoedo. O Castro de Samoedo é o castro do Castro, onde está implantada a fábrica de cerámica e onde ten o pazo a familia da súa muller. É dicir, este é unha planta que debuxa Florentino López Cuevillas na revista Nós, e que probablemente Isaac ten que coñecer porque é o castro veciño da súa casa. E, bueno, a min esa fasquía desas portas que van xirando para que, bueno, pois é unha estrategia defensiva que teñen os castros, pois lembrame un pouco isto, e tamén, claro, lembrame os botixos de buño tradicionais, esas formas, esos botixos pois máis ben votivos, máis que pezas, son pezas de luxo, que xa utilizara, como neste caso, como inspiración da ilustración Luis Seoane para no ano 64 pois poñelo como unha icona céltica, dese festival céltico que se facía en Bos Aires. Eu creo que esos dous eixos son os que lle dan a él a inspiración para crear ese símbolo, non? Pero fixadevos que é o símbolo, creo eu, máis copiado e máis versionado que hai na Galiza. Eu lembro de ver o símbolo empregado na decoración dunha baixela destas, como se chaman, de hostelería, que tiñan nun bar e que estaba cheo de trísteles, espirais e tamén este símbolo. Porque probablemente a xente pense que isto aparece nos castros, como os trísteles, ou aparece nos petroglifos. De feito, pois isto que Obradoiros do Emprego de Galicia, que non creo que fixera ningún colega deseñador, que será máis ben unha idea dun funcionario que dibuja bien, en fin, pero tamén o atopades na Asociación de Pacientes do Chus, non? E mesmo, bueno, eu lembro de que o vin tamén unha vez decorando o tabal do Antroido, cando levaban en procesión e tal, aparecía e tal. Non teño a foto, pero saeu publicada na Voz. Bueno, pois porque era un símbolo celta. Iso é a que pensa a xente e o pon decorando, non? Pero é que isto se vende nunha tenda en Pontedeume non é de Sargadelos, é dunha xoiería non sei que. E aí o tedes, e aquí máis parecido aínda. O sea que pasa? A xente cree que realmente isto é popular. E eu creo que aí reside a grandeza de Isaac Díaz Pardo, de que confunde a súa obra coas raíces do país e da cultura que somos, non? E eu creo que esa é a súa grandeza, non?
para min, como diseñador gráfico, o millor é a serie de símbolos gráficos que ten, porque os cartaces e tal, non lle dou importancia, sempre foi moi desleixado, non? Pero nos símbolos sí que me parece dunha grandeza importante e parece que o pobo o refrenda neste caso. Pois ben, obrigado pola vosa atención. Non sei se vos faría moi longo, demasiado erudito ás veces, ou, bueno, non sei. O que sexa, veña. A ver, veña, dalle. Bueno, pero aquí hai doutores que tamén poden opinar, tanto editores como diseñadores, hai varios. Como? Podes... Bueno, nós mercábamos libros en español e en galego, o sea que non renunciábamos a nada dos dous reinos, non? Supoño que hoxe, pois, un mozo que queira ser galego, pois fará o mesmo. Non se pode prescindir da bibliografía en español, bueno, xa non se pode prescindir para agora, para os mozos no inglés, non? Pero o galego pois sigue estando aí, non? E eu creo que hoxe en día as editoras presentan unha imaxe normalizada, é dicir, totalmente homologable e que pode competir xa perfectamente, non? En ese sentido, eu non creo que haxa unha elección difícil. Veña, dalle. Non creo, é dicir, porque, claro, cal é a identidade do libro galego que facía Xoán Ledo nos anos 50 ou que facía Agustín de Paz no século XVI, é dicir, eu creo que un deseñador hoxe pois debería coñecer toda esta bagaxe, máis ou menos, eu tampouco é que teña un coñecimento moi extenso, non? Pero, bueno, procurei sintetizalo, non? Pero eu teño amigos, non necesariamente deseñadores, que cando atopan nunha librería un libro de Galaxia dos anos 50, 60, o mercan rapidamente, aínda que xa o leeran, porque, claro, son libros fermosos, arcaicos, diría eu, pero moi interesantes, non? E tal. Claro, unha cousa é eso e outra é poñer ese libro a competir nun escaparate ou aí, claro, non podes, non? Porque estamos falando de linguaxes de épocas distintas. Sin embargo, eu creo que sí temos esa capacidade para valorar as pezas no seu contexto histórico e que nos gusten, non? Eu creo que pois os libros esos desa colección Obradoiro de bibliófilos gallegos, esa colección pequeniña, teñen unha dignidade impresionante, non? Ou, bueno, os libros do Moucho hoxe nos poden facer sorrir un pouco, non? Pero no seu día foron un golpe mestre de marketing, non? E conseguiron esa, bueno, pois esa idea de libro popular, de tal, que... E iso débese ao editor, porque o conta Bofill, o dibuixante, o conta nunha entrevista que eu lle leín para
para esta charla, non? Na que di que el recibe indicacións claras do editor, non? O sea que, en ese sentido, bueno, eu creo que todo isto hai que inxerilo, procesalo e logo, bueno, pois xa sairá cando teña que sair nos traballos profesionais que fagamos os diseñadores, non? En ese sentido, bueno, creo que é un patrimonio interesante, digno, sobre todo das épocas máis antigas, non? Bueno, creo que ten interese. Xosé Díaz recibiu polo seu traballo entre os anos 70 e finais dos anos 80, que foi cando el traballou na editora, recibiu o Premio Galicia de Deseño do Ateneo de Ourense, que creo que só houve 2 anos. O primeiro ano dirmo a min e o segundo levou no Xosé. Bueno, dame un pouco de vergoña decilo, pero era unha proposta do Ateneo de Ourense que non tivo maior percorrido, pero, bueno, tamén premiaron a Adolfo Domínguez en deseño industrial, en fin. Bueno, pois, non sei que máis contarvos. Alguna, veña. Sí, eu chamolle galega, a letra galega, sí. Sí. Non, seguramente o pórtico, porque cando aparece por primeira vez un pouco tal é cando no ano 18 lle encarga el Noroeste crear unha cabeceira para unha publicación semanal que van a facer se chama publicación literatura galega e tal, e Castelao non só lle dibuxa a cabeceira, sino que lle ofrece o nome Nós, xa daquela no ano 18, 2 anos antes da revista Nós. E a cabeceira leva as letras Nós. O N é o máis parecido que hai ao do Pórtico da Gloria e utiliza os monstruos como suliñando, como que ademais o Nós está esmagando os monstruos, tal como nos explicaron que na catedral, no pórtico, pois as columnas están pesando e esmagando os enemigos de Cristo, non? Bueno, pouco pois aquí utiliza dentro dun sincretismo religioso patriótico, que tantas veces fixeron os galeguistas. Entón, aí está xa indicado, Pórtico da Gloria. Cando logo fai a revista Nós, volve outra vez a mesma grafía, moi pasada polo modernismo, pola arte nova. De feito, o logotipo de Nós da revista está tirado prácticamente de A Nosa Terra, que tamén deseña el no ano 18. Entón, é prácticamente, borras as letras que sobran e ese Nós é prácticamente o mesmo. Ten moita influencia arte nova, sobre todo no S deitado, lembrades que ten ese S deitado, eso é unha creación da arte nova, non aparece tanto na epigrafía medieval, pero sí, logo vai evolucionando, porque claro, eso non se chega, é unha letra que se rotula a man, non se chega a fundir para imprimir, e entón, pois claro, cada vez que Castelao a debuxa, eso evoluciona, e logo empeza a dibuxar Díaz Baliño, e fai toda clase de variantes e variacións sobre esa letra, pero é a gran creación de Castelao na época, o sea, porque eso, claro, logo trascende, lembrade que cando se crea Galaxia no ano 50, Xaime Isla pon ese logotipo con esa letra, o primeiro número de Terra e Tempo, o voceiro de UPG, que se imprime en México, leva na cabeceira unha letra que máis ou menos ven sendo inspirada na letra galega de Castelao. Logo se utilizou en 50 reivindicacións sempre galeguistas. Claro,
arcaico todo, porque, claro, é unha letra da época modernista, do arte nova, pero se sigue utilizando por esa connotación galeguista e tal. En fin, teño que decir tamén que a mí non me convencen as varias variantes que existen xa para a composición. Hai varias, pero eu creo que ninguna chega a ter a calidade da Abondo, non? Pero, bueno, tampouco creo que sexa necesaria, porque estamos a falar dunha letra de principios do século XX, non? O sea, moi connotada con esa época, con tal, entón, tampouco é que sexa moi aconsellable que hoxe a utilicemos. Tamén é certo que respondía pois, a un partido, o galeguista, con eso xa eles tiñan resolto toda a política galega. Non? Os demais partidos non tiñan unha letra, era a letra galega e xa non había máis letra que esa. Non? Pero xa foron contestados polos novos naquela época. Non? Dieste, especificamente, bueno, Seoane non utilizou nunca ese tipo de letra. Bueno, en fin. Alguna cousa máis? Deixámoslo aquí, entón? Sí? Pois moi ben. Moitas grazas. Moi amables.